Xurxo Antúnez naceu en Abrollido, San Cibrán, Donas, no 1989. É fillo dun grande dos terribles, Manuel Antúnez. O seu pai ensináballe a súa curmá Verónica a tocar a gaita, e nunca pensou que o seu fillo Xurxo sería gaiteiro. Foi aprendendo a tocar a gaita aos 6 anos, co seu pai, e seguiría esa labor coa súa curmán. Con 8 anos, comeza no grupo de gaitas, Aeriños da Pedramoura, de Donas, e ao ano seguinte incorpórase á banda de gaitas de Salvaterra do Miño. Con 9 anos, empezou a facer os concertos didácticos para escolares de música popular galega. Matricúlase na Escola de Música de Baiona no ano 2007, con 17 anos. Comeza a dar clases de gaita e percusión no grupo Airiños Novos de Pinzás. Bueno, Abrollido, San Cibrán, Donas, como xa dixemos antes, é o lugar onde naceches. Que significa para ti? Pois supoño que significa para min o mismo que significa para vos o sitio onde vos criastes e nacestes. É dicir, todos os recordos que teño da infancia son ali en Abrollido, onde me criei, e aparte de decir que un dos lugares máis fermosos que coñezo, con unhas vistas impresionantes. E que lembranzas da familia tes relacionadas ca música? Da familia? Bueno, da familia tiven a sorte de que tanto por parte de nai como por parte de pai tiña herdanza musical, porque por meu avó era gaiteiro por parte de miña nai e por parte de meu pai era bombeiro, que é o que formou parte dos Terribles. Pero bombeiro de bombo, non de auga. Bombeiro de bombo, aí está. Crees que teu pai foi determinante para manter a memoria dos Terribles? Sí. Bueno, non só o meu pai, é dicir, non hai que quitarlle mérito ao resto da xente, é dicir, foi meu pai, pero tamén foi Manolo Sousa, foi Xuso Sousa, tamén miña prima, en parte eu, é dicir, foi un traballo común, non só dunha persoa. Nos podes contar que foi o que che levou a iniciarte na música? Pois, se vos digo a verdad, cando era pequeno non quería tocar a gaita. É dicir, choraba por tocar a gaita, eu non quería tocar a gaita, obligábame a tocar a gaita, eu non quería. E despois foi porque miraba o resto, sempre pasa, e cando sodes rapaces e vos pasa, que o mellor mirades un amigo que está tocando ou alguén que está tocando e vos empeza a ajustar e a non sentirvos o mellor menos, decir, se alguén o fai, pois é como se tuvera un certo valor. Se o fai o mellor teu pai ou tua nai, ao principio parece que non ten ese certo valor, e nada, conforme fun crecendo, fun mirando que o resto da xente tamén o facía, e eu penso que o principio de pequeno foi eso que me animou a empezar. Moi ben, falemos agora do instituto. Que recordos gardas importantes así do instituto? Home, pois mira, vouche por o exemplo máis claro que che podo por. Acabo de entrar pola porta e a primeira profesora que me mirou me dixo: Dios mío, eras un desastre como estudiante, Iso foi o primeiro que me dixeron cando entrei. Como profe, tampouco é que sea moito mellor, pero bueno. Entón, bueno, decir, era unha época diferente, decir, para nada penso igual como pensaba agora, e vos digo para vos e para o resto da xente que este escoitando e non estaba falando, teño recordos moi bons de pasalo moi ben, pero por un lado teño moita pena de non ter aproveitado moito mellor, que cando estamos nas edades así máis novas a veces nos costa esforzarnos un pouco, pero despois cando vamos máis maiores botamos en falta non ter aprendido certas cousas. Cando estabas no instituto, como compaxinabas os estudos ca música? Home, non era fácil porque estaba estudando moitas cousas. Estaba en escolas de música, estaba estudando varios instrumentos a vez, estaba estudando todo o que ten que ver ca música tradicional, tanto sea tambor, bombo, percusión, canto e gaita, e ao mesmo tempo estaba no conservatorio tamén con clarinete. Entón, a verdad que era moi complicado porque eu non tiña ningunha tarde libre. Entón, evidentemente, como xa vos dixen antes, tiraba máis polo aspecto musical que polo aspecto do instituto. Entón, compaxinalo costaba un pouco, sobre todo no instituto. Ademais de todos os instrumentos galegos, así, tamén estudiache solfeo, non? Sí, estudiei no conservatorio, na escola de música no conservatorio, e claro, no conservatorio obrigante a estudiar solfeo, armonía,
piano, bueno, un pouco así máis culto, máis diferente, non? Moi ben. Dixéronos que tocaches no 10º aniversario do instituto. Lembraste? Uf, eu teño un problema bastante grave e é que a Son? miña... Bueno, tipo, podías estar un pouco máis calado, Trouxeronme para isto, non? Un deles é que a miña mente non me acordo de casi nada. Entón, sí, teño un lixeiro recordo de que bueno, non sei se só nese, eu penso que nos institutos onde estuve teño tocado varias veces. Ahora, se me falas nun en concreto, pois a verdade que non me acordo. Estás preparado para o 20º aniversario? Home, preparado... sempre hai que estar preparado. O tema é que tedes que estar preparados vos tamén, que algún de vos toque e tedes que un millor nese 20º aniversario tirar de algún de vos e por vos a altura para tocar tamén, e para estar na parte do en fronte ao público, miro para algún que teño ao lado, polo menos. Bueno, pasamos a falar agora da túa vida profesional como músico. Aquí no instituto participaches en varias edicións de Ponte nas Ondas. Como recordas esos momentos? Pois a verdad non é porque o leve Santi, que todos o conocedes, pero é que si dos millores recordos que teño que ter do instituto posiblemente sean eses, non por outra cousa, sino porque eu a miña vida, como ben sabedes os que estades aquí, vai ligada á música, e para min era unha oportunidade das máis importantes que tuve cando era pequeno, respecto incluso hacia o resto dos compañeiros, mostrar o que eu facía, non? É dicir, non só era que ves aquí estudiar, tal, non, a veces, como xa dixen antes, non cumplías, nin eras o alumno ejemplar, por decirlo de alguma maneira, e a verdad que cada vez que se fixo en Ponte nas Ondas, eu sí que me acordo que desde sempre estuve en Ponte nas Ondas, e aparte de que penso que é algo que se tiña que facer, para min foi un recordo inolvidable, e aparte que me axudou moito, sobre todo de rapaz, porque eu era, cando empecé no instituto, bueno, como todos vos, eres moi neno, e todas estas cousas te axudan a crecerte como persona, porque como estades facendo algúns de vos, tedes que porvos diante dun público que está escoitando, vos esforzades máis por ser millores, porque se vos entenda millor, por ser millores personas. Entón que é algo que a verdade que é de moito valor para min. Moi ben. Foi Cos Terribles a túa primeira experiencia musical en grupo? Como grupo propio, sí, a primeira non, porque como antes, creo que vos escoitei falar, empecé en asociacións aprendendo, e nesas mesmas asociacións tiñan os seus propios grupos. Entón eu xa formaba parte daqueles grupos das asociacións donde eu estudaba. Pero como algo propio, a verdade é que sí, Os Terribles foi o primeiro en que o tomei máis en serio, que máis me importaba, polo menos, eso sí. Tamén tocaches na orquesta folk Son de Seu. Como foi esa experiencia? Moi boa, foi unha experiencia moi boa e moi diferente ao mesmo tempo, porque a pesar de que ten raíces tradicionais, é unha música un pouco máis elaborada, diferente, sona diferente, unha experiencia con moita xente, a orquesta é grandísimo, non podo dicir unha cifra ou mellor, pero son máis a de andar nos 50 músicos. Entón, compartir todas esas vivencias, aparte con xente profesional que se dedicaba musicalmente a moitos deles a vivir da música, pois a verdade é super enriquecedor, porque aprendes moitísimo e eu disfrutei moito nos anos nos que estuve. O que pasa que evidentemente hai que chega un punto no que tes que seleccionar o que queres facer, non? É dicir, tes que aprender a dicir cousas que non e aceptar outras. E por que decidíchete a quedarte cas asociacións e non seguir cas orquestas? Porque, bueno, nas asociacións é onde eu dou clase e tristemente hoxe tedes que saber que vivir da música, vivir de tocar, simplemente de tocar, é unha tarefa casi imposible. De feito, eu conozo a moi pouca xente que poida facelo, nin os máis grandes artistas da música tradicional o fan. Entón, é
é unha lección que te obliga ahora mesmo a sociedade a facela, porque a cultura, pagar por ela pagase moi pouco, e nas asociacións o que eu fago un traballo de clase e de formación que aí sí que está máis valorado. Entón é algo que te obliga a facer a vida, é dicir, a elegir, porque senón non tería salida. Vale. Ademais de tocar a gaita, tamén tocas o clarinete e o acordeón. Vas a seguir ampliando o abano de instrumentos? Bueno, sí, clarinete, acordeón, toco algún máis, requinta, saxo... Algún, por non decir, todos o espectro de instrumentos galegos míticos, aí está Xurxo tocando todos. Aí Álvaro ten, bueno, todos, faltame algún, espero ser capaz de aprender algún máis, sobre todo de corda, que aínda que parece non se asimila moito na cultura galega, que son guitarras, violas máis conocidas no norte de Portugal, tamén son instrumentos tradicionalmente que se utilizaban en Galicia, e gustaríame aprendelo. Ora, en plan clarinete, saxo, eso, porme a formarme máis, ahora mismo non teño tempo e igual tampouco a paciencia para facelo. Non tes tempo para ir ás clases, vas ter tempo para... Teño tempo para ir ás clases, que pasa que algún individuo como ti, ou como estes que están aquí, como Roy e tal, mo quitan para facer unha entrevista. Ahora botanos a cosas culpas. Bueno, como xa nos dixeches antes, eres profesor en varias asociacións. Como é esta experiencia para ti? É moi boa experiencia porque axúdate a ser mellor persoa por un simple exemplo. É dicir, vos sabedes lo que cando tratades con moita xente aquí no instituto e teredes xente que é moi amiga e xente que non é tan amiga. Entón, o problema é que cando ti das clase tes que intentar ser o mellor para todos. É dicir, non podes diferenciar, contigo non rasco tan ben, para mí non vales, pois ten que valer todos. Entón, oblígate a ti realmente a plantexarte si eres ti o que non compaxina ca xente, si é outra xente. Entón, oblígate a ser mellor persona co resto da xente. Oblígate a ser capaz de tratar mellor con todo o mundo, a crecer como persona, polo menos para tratar e para poder falar así como estamos falando nós aquí, porque basicamente me conocedes e se estades tamén vos acostumbrados a facer isto, pero se non o estuverades vos iba a costar bastante máis. Conforme vas facendo estas cousas vas ampliando a túa capacidade para eso, sobre todo para tratar ca xente. Algúnha vez tiveches un problema con alguna persoa de decir, mira, contigo non, o sea, fora? A ver, evidentemente, se vos dixera que no, estaría mentindo. Iso como se dices, levamos 25 anos casados e nunca discutimos. Bueno, pode ser que sí, tamén pode ser que non. Si tes problemas ca xente, é dicir, sempre. O millor desto é a xente e por a mesma parte tamén é o peor, porque o que pasa é que a veces cho leva ao tramo personal e así como tes moi bons momentos, a veces tes moi malos, pero sempre hai que intentar quedarse cos vós e intentar que os malos se transformen realmente en vós. Entón, sí, Álvaro ten cuadrado momentos malos, pero hai que intentar solucionalos e tirar para diante. Vamos. Como me tellas a mí de pupilo xa. Bueno, seguimos falando da tua faceta como profesor. Que é o que máis che custa ensiñarlle aos alumnos? A ser humildes. Iso que máis costa. Non falo, non miredes para Álvaro porque non é o caso, non? É dicir, o que máis costa é ser humildes e non ser competitivos, porque vivimos nunha vida na que estamos competindo seguido por todo, por ganar máis diñeiro, por todo. Entón, o que eu ensino é música, e eu teño grabado e non me permite a miña forma de ser ensinalo de outra maneira, que non acepto unha competición por algo musical e casi por nada da vida, a non ser que sea un deporte que intentamos ganar, e aí sí. Na música non, eu non o comparo nunca con un deporte. Entón, o que pasa cando eres rapaz é que empezas a tocar e sempre hai un comentario, que non somos millores, ou que aqueles o fan mellor, que os outros fan mellor. Eso é o que non se pode permitir, iso que máis costa, sobre todo cando eres novo, porque tes ese afán de competitividade e de intentar ser mellor co que tes ao lado, e na música eso non cabe. Non cabe porque o que estamos facendo é un ben para todos, que é o que estamos ensinando, no meu caso,
é cultura tradicional galega, é algo que é un tesouro que non se pode perder, é algo que nos involucra a todos, e por iso que todos somos igual de valorados e igual de importantes que o que temos ao lado. O fagamos millor ou peor, pero ten que ser igual de valorado, e iso que máis costa. É o que máis costa porque vivimos nun mundo no que é competitividade seguido, entón é o que máis costa. Bueno, un dos teus grupos chamase Airiños Novos de Pinzás, é un moi bo exemplo de aprendizaxe na música tradicional. Como foi a labor de crear ese grupo? Pois ese grupo foi o meu primeiro grupo onde empecé a dar clase. Empecé con 17 anos, moi novo, empecé a dar clase, e eu penso que o que máis me ajudou realmente é ser tan novo, porque ao ser tan novo tuve a sorte de traer comigo moita xente nova tamén. O normal era que os profesores que había nesa época eran máis maiores que min, dando música tradicional, e o abano de alumnos que tiñan eran de edades máis avanzadas. E eu, como era máis noviño, pois a xente nova se meteu comigo nas clases, e a verdad que foi moi ben, porque cando traballas con xente nova e intentas transmitirlle o que ti disfrutas e o que para ti é o máis importante na vida, pois foi moi ben e o visto está que moitos deles están con obxectivos de vivir da música, así que pois eu orgullosísimo, vamos. De feito, non é para ser así o mellor, pero cando vas un serán onde hai moita xente, hai moita xente nova, e non nova como nós, senón nova de nenos de 6 anos que están aí e saben tocar un instrumento, mellor que eu, 20 veces, pero se ve que hai unha, por decirlo, que volve a ser, deixar de ser tradicional para volver a ser como o moderno, o que é normal. Sí, aí está. É dicir, pasaba de ser algo como que iso non o fago, que iso é de cousa de vellos, a ser, iso fago porque é unha moda, están facendo todos os rapaces. Entón, que é lo mejor. Sí, exactamente, sí. Moi ben porque dentro do que eu puiden aportar na zona, pois moitos dos rapaces que están aquí na contorna de Gondomar pois son alumnos meus e son noviños, entón pois eu orgullosísimo, vamos, deso. Agora tes o grupo Tradisón, con disco editado. Como vai o grupo? Pois o grupo vai ben. O grupo precisamente está formado a maior parte por alumnos que naceron desas asociacións onde eu din clase. Entón, Tradisón é un proxecto que eu intento facelo o máis amplio posible e empezou dando concertos didácticos nos coles con alumnos meus e ahora mismo teño algún que foi estudiante aquí, como Luca, que igual conocedes, que bueno, son rapaces que lles gusta moito a música, que se desenvolven moi ben e que esperamos, temos, como se dixeches, un doble disco editado, esperamos seguir traballando con novos proxectos e facendo moitas máis cousas, pero moi ben, a verdade que moi ben. Facendo estos concertos didácticos, tamén traballaches co grupo Xistra. Como levaches esa... Pois foi outra das cousas que máis me axudou de neno, porque non sei se o comentamos antes, empecé con 9 anos, entón mirarse con 9 anos tocando unha gaita diante de 1000 personas no Auditorio García Barbón acojonaba un pouco, ¿no? Entón temblabas así e máis, bueno, o rollo, para que o mirades, eu era facíame pasar por un alumno máis dun colegio, iba cunha rapaza, Sandra e Surso, eran ao guía dos concertos didácticos, e eu salía entre o público e facía como que os músicos non chegaban e eu me puña a tocar a gaita. Entón empecé con 9 anos eu estaba acojonado, perdido, vamos, temblaban as pernas en o escenario nos primeiros concertos, pero axudoute hoxe en día, cando estás diante de un público, ser capaz de non porte nervioso e solucionar os problemas que te poden pasar nun directo, que non son poucos. Decirvos que eses concertos didácticos empecé con 9 anos, teño 27 ahora e seguimos facendo. Esta semana estuve facendo ainda algún en Tomiño. Siguen funcionando igual de ben co primeiro día, e penso que tamén é outra das fontes importantísimas en captación de nenos, e en que vos non vos dedes conta, é moi diferente a xente que temos unha contorna como Gondomar, a xente que mellor vimos das ciudades, porque, cuidadito, os concertos na Coruña, en Vigo,
E a resposta do público é bastante complicada porque os nenos están menos afeitos a tratar con estas músicas e con a nosa cultura. Entón, é máis difícil. Por iso que penso que tamén é onde máis temos que luchar, onde máis temos que traballar, e sempre sale xente que despois lle gusta e intenta meterse en unhas clases ou intentar simplemente aprender algo do que ali escoitaron e do que ali viviron. E iso penso que xa vale a pena facelo. A que te refires con concerto didáctico? Concerto didáctico é un concerto no que mostras instrumentos tradicionales, no noso caso, pode ser de outras músicas, no noso caso na música tradicional, e no que faz participar os nenos didácticamente, é dicir, eles se están involucrados no propio concerto, teñen que formar parte dese concerto. Sin eles non sería posible o concerto, é dicir, non sería posible o concerto sin que eles participaran. Entón, primeiro facíase mostrando instrumentos, eses concertos foron cambiando ao largo dos anos e hai veces que facémolo didácticamente en plan que o que nós decimos é para que despois vayan a pensar para casa de todo o que viviron e todo o que escoitaron, recapaciten e intenten entender todo o que nos fixemos e o que nos dixemos durante ese concerto. É para pensar e, sobre todo, para involucrar. Un concerto didáctico é porque se involucra o público e os nenos que van a mirar. Según a información que nos chegou, tennos dito que ti compos as tuas cancións, non? Poderíanos dicir se é un traballo que requira moito tempo? Require... Hai xente que ten máis facilidade que outras, eso non se pode negar, e despois require moito tempo. Eu diría, si, eu agora mesmo non me require tempo facer unha canción. Este último disco que sacamos, estes 2 últimos discos que sacou Tradición, son todo cancións miñas. Non me require agora o tempo e nin o traballo porque só vivín antes, é dicir, como falamos, levo desde os 6-7 anos tocando. Entón, claro, dices, levo moito tempo? Claro, levo un traballo de toda a vida estar tocando, estar involucrado nesto. Ahora mismo, tanto sea a min como a calquer músico que de maneira profesional se dedica a isto, non lle debe costar moito porque leva moitos anos traballando neso. Entón, o que é o momento de facela, ahora mismo non costa, pero sí que costou chegar hasta o momento de poder facer eso. É un traballo que tes que facelo durante toda a vida e ensayar. Eu me acordo de que meus pais se cansaban de que ensayara, me mandaban calar, decía, para un pouco, porque botaba horas e horas e horas ensayando, así como fai Álvaro, máis ou menos, bota horas e horas. Pero solo as horas dos venres que temos cantos, xa. Actualmente en que proxectos andas metido? Bueno, pois ando nun proxecto no que está tu irmán, precisamente. Non o podo rematar porque a vida a veces che dá así paus para atrás cando empezas as cousas e non é todo tan fácil como a veces pensamos, pero estou aí metido nun proxecto con unhas mozas que tocan moi ben, cantan moi ben e penso que necesitan máis salida da que teñen. Eu mellor non lle podo dar a que espero, pero polo menos vou intentar dar un impulso para moitas mozas que están tocando e cantando super ben e que deberían de ser máis conocidas no mundo da música tradicional localmente e en Galicia inteira, basicamente. Entón é un proxecto con moitas rapazas que cantamos, tocamos a pandereta, pandeiros e así. Sería algo así como as tanxugueiras Sí, algo así parecido. Tamén está facendo o mesmo, non sei se sabedes, Xavier Díaz. Está con unhas mozas que se chaman Adufeiras de Salitre, fan música cantada e utilizan o mesmo tamén, pandeiros, panderetas, voz. É algo así por ese estilo, pero con pezas neste caso, algunhas meteremos tradicionales, pero outras son das miñas pezas que falabades antes, que non teñen hueco no grupo no que estou ahora mismo, pero sí terían nun grupo así, musical cantado con panderetas de mozas, sí que teñen ese oco. Entón, para esas pezas que teño, pois intento facer eso. Se tedes a oportunidade de ir a un concierto de Xavier Díaz, ide, porque é unha experiencia inolvidable. De algún dos grupos de Xuxo, sobre todo cantos tradicionales, tamén. Que o outro día echamos o cake, aunque parece mentira. Moi ben, como persoa transmisora do noso patrimonio galego-portugués, que mensaxe nos quere deixar aos que somos máis novos? Pois o primeiro é que estudiades.
Iso primeiro, ainda que vos dea a gracia agora e a veces non o queiramos aceptar, que vos esforcedes cando sodes novos. Vou vos por un exemplo clarísimo. Mirar, eu vos aconsello que hai que ser rebeldes na vida, é dicir, estar convencidos dunha cousa, entón aceptala cando estades convencidos. Se non estades convencidos, non aceptedes, dígavola quen vola diga. Pero unha vez que sepades que quen vola di ten a razón, tamén hai que saber aceptalo. E despois vos vou por exemplo que vos ia decir antes, é dicir, eu cando estaba aquí no instituto, eu sempre fui moi do galego, eu non entendía daquela que me obligaran a falar en inglés, por porvos un exemplo. Entón, nas clases eu era o típico protestón. Dicía, por que teño que aprender o inglés? Pero se eu quero falar gallego, e non quero nin que me falen en castelán, eu quero falar gallego. E vos vou, por exemplo, eu fui a Alemania, un concerto, un festival, onde había os millores grupos que vin na miña vida, e me sentín mal de non aproveitar todo o tempo que estuve estudiando, iso que estuve en clases particulares de inglés, e clases de refuerzo destas de inglés, e me sentí mal de non telo aproveitado, porque cando miras tanta xente nova como ti, que está tocando outros instrumentos, outras culturas, que falan perfectamente inglés, e que ti non eres capaz de desenvolverte como quiseras, e miras que outra xente si o fai, pois sínteste mal. Sínteste mal e empezas a pensar, concho, que tonto fun de novo de non ter aproveitado máis o tempo que puiden estudar, en vez de o mellor protestar tanto cando tiña razón que mo decía, e agora non o podo facer e teño que perder tempo da miña vida actual, que vos aseguro que cando vayades crecendo tempo vades a ter menos que agora e oportunidades de facelo menos. Entón eu o que primeiro consello é ese, intentar estudar, aproveitar ao máximo o que poidades agora, porque de verdad que vos vai facer falta. E o segundo é que nunca vos sintades a menos pola nosa cultura, nin pola nosa música, nin pola nosa fala. Nunca hai que sentir vergonza por eso, porque é o tesouro vivo máis forte que temos e o que máis temos que conservar. Decía Álvaro antes, e tiña razón, ahora é unha moda, pero hubo un momento no que non era unha moda. De feito, é unha moda, empeza a ser unha moda aquí polos povos e estás estendendo ás grandes cidades, pero ainda hai cidades nas que ti falas en galego e eres mal visto pola xente, sobre todo nova, vale? Que non dice, en gallego. Entón, eu vos digo que tedes que loitar para que eso non sexa así, é dicir, nin na lingua nin na nosa música. Hai que loitar para que darlle o valor e o punto de mira que precisa, que ahora mesmo non o ten. Non o ten por moito que a veces nos queiran engañar e dicir que si o está, non o está. Non o está porque vos, como xente nova, o mellor si o vades vivir cando intentedes ir por aí vades a Vigo, por vos un exemplo, e vos podes a falar en galego, seguramente que non todo o mundo, porque hai moita xente que sí que está concienciada, pero ainda hai xente que te mira raro ou te fala raro ou incluso hai risas. Eso non se pode consentir, non se pode consentir. Eso é o meu consello para vos e para todos, vamos. Tes toda a razón do mundo. Xa que estamos en Radio Turonio, a emisora do Instituto, danos a túa opinión sobre o significado da radio. Bueno, vou che dar o significado da radio que tuvo para a música tradicional. E o significado da radio que tuvo para a música tradicional foi enriquecela. É dicir, antes, o primeiro que hubo no país foi o primeiro medio que hubo de comunicación foi a radio. Entón, antigamente, musicalmente, cando querías aprender unha peza, o que tiñas que facer era detrás da banda ou do grupo que cho contan, cando falas con xente maior, che contan que collían e iban detrás da banda ou do grupo e iban tarareando a peza todo o camiño que lle gustaba e despois iban camiño da casa tarareando esa peza para intentar tocala elas no grupo. Era a moda que había. Cando viu a radio foi un boom, foi unha moda de músicas e de ritmos, sobre todo sureños de América do Sur. Entón, decirvos que os galegos fomos quen de galeguizar todas esas cancións que escoitaban na radio e eran de moda. Vos imaginarvos agora que está as orquestas cantando todas esas pezas que se poñen de moda, pois antes os gaiteiros, gracias á radio, facían iso nas festas. É dicir, a radio foi unha fonte tamén de enriquecemento para os gaiteiros e grupos da zona que escoitaban unha peza na radio e o que facían era intentar sacalas. Eu fixen cando era novo, e a min
tiña discos discos non, que daquela eran casetes de cintas de grupos que estaban de moda, e o que facía era aprender por eses casetes, pero que os galegos fixemos outra cousa. Os galegos, os meus avós, o que facían eran esas cancións, como hoxe podedes por de moda la de Despacito, que todo o mundo está de moda con esa canción, pois decirvos que o que facían os galegos eran coller esa canción, galeguizala, pasala a gaita e tocala nas festas, todo o mundo a conocía e todo o mundo bailaba. Eu sei que a pregunta vosa non iba por aí, pero vos poño exemplo por aí. A radio para a música foi unha fonte de cartos para os músicos, porque aprendían esas cancións e despois iban ás festas a tocalas, que o mellor non eran algúns conscientes deso, e foi unha labor tamén da radio. E para finalizar, anúncianos o concerto das letras galegas que vas dar para nos no Auditorio Lois Tobío o próximo venres 19 de maio. Sí, bueno, pois chamoume Santi, e como sempre que me chama Santi é raro dicirlle que non, porque aparte son cousas que penso que se deben facer como esta que estamos facendo aquí. Entón, nada, o tempo non temos moito para ensayar, entón collín algúns rapaces que son alumnos meus, outros que non tuven tempo para ensayar con eles, pero igual teñen unha sorpresa o día do concerto e teñen que participar en algunha cousa. Sí. Agora xa non sei. Entón, o que farei é ir con os rapaces que toco aí en Tradición, cos que poden, e intentar mostrar un pouco o traballo que eles sobre todo fixeron, non tanto co que fixen eu, sino o que eles fixeron e o que eles chegaron a aprender, porque para que miredes que son rapaces máis ou menos de edades cercanas ás vosas e que están tocando e formando parte dun grupo, e vamos mostrar un pouco a nosa cultura e falarvos tamén un pouco do que falei hoxe aquí para vos. Eso. Bueno, pois moitas gracias por estar aquí hoxe con nós e facer esta entrevista, e sorte cos teus grupos. Unha cousa antes de rematar, bueno, que xa rematou Roy. Hai un grupo do que non falaron nada que se chama Cantares Atreu, que a mí me parece un grupo moi interesante porque vai, bueno, que explica ti de que vai. Pero... Sí, Cantares Atreu é outro dos grupos nos que toco, que pasa que é un grupo para público, un pouco para público máis especial, porque falamos na vida, tes momentos nos que tes que intentar involucrarte ou non en certos aspectos, non? Cantares Atreu é un grupo no que reivindicamos todas esas mortes e todas esas injusticias que hubo no tempo da ditadura, e todas esas historias que quedaron caladas porque a sociedade na que se viviu naquele momento o obligou a ser así, non porque quixeran quedar caladas. Entón, é un grupo que de moita sensibilidade, incluso para vos que xa estades na época de entender certas cousas, de mirar que o mellor a uns fillos lle quitan a nai por simplemente pensar diferente o que pensaba o Estado naquele momento, e se miran nenas sin nai chorando, escribindo. Hai unha canción que temos que é unha carta que lles facía unha nena pequena a súa nai que estaba na cárcel, e que tanto seades vos como calquera persona que a escoite faina chorar, porque non é unha historia que é ficticia, é unha historia que é real. Entón pensar que esas cousas pasaron nesa época, eu penso que hai que contalas e decilas. Para que? Porque cando algo tío o agochas e non o mostras, ten o problema de que se poida volver a repetir. Cando algo o mostras e sabemos todos o que pasou, porque non é dicir uns éramos bons e outros éramos malos, non había de todo, pero sí que hai cousas que quedaron aí caladas que hai que decilas, sobre todo para que non se repitan, e sobre todo porque quedaron caladas porque ao goberno naquel momento, a ditadura, non lle interesaba para nada que saíran a luz. Entón, ese grupo que falou Álvaro fala un pouco dese, un grupo máis fuerte, non tan mellor para aceptable para todos os públicos, pero é un grupo que tamén fai falta que existe e que se trate, vamos. Ademais, podedes escoitar a Suso cantando en un superfecto inglés. Inglés, sí, se buscades en YouTube, podedes ver un vídeo no que están todas as partituras, caen ao chan, a Suso va a llegar e sigue tocando. É verdade. Aparte que o tema, como estamos aquí, decir, eu sempre tuve fama de ser así, de tirar moito por trapallero tamén, pero tirar moito por galego. Entón, claro, o que vos comentaba antes, é dicir, o mellor mirarme a min falar en inglés ou cantar en inglés é raro. Entón eu me acordo que a primeira vez que cantei con eles en inglés mesabas a xente de risa, empezaron a reír todo o mundo, porque claro, é algo que non estaban acostumbrados a
a mirar e a escoitar, pero é algo que ao final hai que facer tamén, porque estamos dándolle valor a outras culturas. Unha canción de non me sale o nombre agora, Remember Songs, non me acordo agora o nombre. E o que facemos a cantala en inglés é realmente darlle valor que nos queremos para o galego. É dicir, nós non traducimos ese inglés porque está dicindo cousas que hai que polas en valor, e se nos o traduciríamos ao galego estaríamos realmente o mellor quitándolle valor. Entón nós o facemos con esa canción como con outras que cantamos en francés, en vasco, porque tamén queremos que as nosas cancións en galego non se traduzan e que se canten en galego, e darlle valor que nos lle damos a esas cancións en inglés, pois tamén as nosas, simplemente por eso. Bueno, pois, como decíamos antes, moitas gracias por estar aquí, e sorte con ese inglés, cos grupos, Coas partituras. As partituras e con todo. e con todo. Sorte a vos por facer isto e que sigades traballando e facendo o ben que facedes e animándovos a seguir non só perdendo clase, sino tamén facendo esta labor que estades facendo. Así que gracias a vos e os que están ali no parte técnica tamén, vale? Moitas grazas. Rapaces e rapazas, non vos perdades este venres o concerto do Día das Letras Galegas. Pasarémolo moi ben con Xurxo e ca súa banda. E aparte, se queredes mirar pasar algún momento malo, pois tamén o podes aproveitar e vir con ganas de cantar e de disfrutar. Así que, vémonos o venres.